estas galas de... non as galas, esa sí que xa é a finalísima de Destino Eurovisión. Vístelas da televisión española? Sí? Onde xa se elegía quen iba a ir a Eurovisión. Bueno, esto seguro que moitos dos que estáis aquí ya vistes. Seguramente notastes que había unha canción un pouco polémica, porque, bueno, que eu elegía unha que non era a que iba a ir a Eurovisión. O caso é que non me fixeron caso, pero a mí xa que é unha canción que me gustou moito, que me gusta moito, decidí a incluir nun disco que, por certo, vos digo que logo ao acabar o concerto estarei nese bar maravilloso enfrente de Luminos, estarei firmando discos e, bueno, firmando fotos e facendo fotos. Está esta canción que, de verdad, vai exclusivamente dedicada para cada un dos que estades aquí. Chámase Abrazo. Hoy sé que la vida te pesa, ya no le quedan ni fuerzas a tu alma, hoy solo llueve dolor.